moi bo día a todas e a todos a este encontro. En primeiro lugar, quixera dar as grazas a Fernando Segade, do Comité Executivo de FINSA, e a José Manuel Álvarez, responsable de innovación de Televés, pola súa participación nesta mesa. A ninguén se lle escapa que estamos a falar de dúas empresas referentes do talento e da innovación na cidade. FINSA e Televés son probablemente as empresas grandes de Compostela con maior capacidade para reter talento. Destacan pola súa aposta polo I+D+I, levando o nome de Santiago por Europa e tamén polo resto do mundo, así que, bueno, gustaríame agradecer especialmente que hoxe estedes a compartir esta mesa con nós, non? Tamén quixera saudar a voceira do BNG, Goretti, e a voceiro do PSDG-PSOE, Paco, e ao teniente alcalde, Jorge Duarte, e as entidades da mesa do Pacto polo Emprego, como son a Universidade de Santiago, a Cámara de Comercio, a Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, a Asociación de Hostelería, a Plataforma polo Emprego, UGT Comisións. Igualmente tamén grazas por estar aquí os participantes no libro Talento e Emprego nas economías locais, que foron protagonistas das conferencias e mesas de debate experto como os que hoxe nos acompañan. Temos aquí entre nós o profesor e deputado Manuel Lago e os representantes de Tecalis e Imatia, especializadas en software avanzado para empresas. E por último, darvos a benvida a todos e a todas as empresas, clústeres, colexios profesionais, entidades de Santiago, que tivechedes a ben reservar un pouco do voso tempo, do voso espazo, do voso tempo para acompañarnos neste acto de presentación do libro das liñas do Plan Estratégico Talentia 2019-2021. En primeiro lugar, e antes das intervencións de José Manuel e Fernando, voulle ceder a palabra a concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico, Emprego e Turismo, Marta Lois, encargada de facer a presentación do libro. Marta. Moitas grazas, alcalde. Bo día a todos e todas. Súmome o agradecemento das persoas que os estades aquí, que aceptastes este convite para compartir con nós esas liñas do Plan Estratégico de Talentia e tamén para coñecer máis polo miúdo o contido deste libro que teño por obxecto presentar. Tamén reiterar ese agradecemento ás dúas persoas que nos acompañan na mesa, a Fernando Segade e a José Manuel Televés e FINSA. Ben, este libro é resultado, é o produto de un evento que levaba o nome de Talentia 2018, que se celebrou entre o 13 e o 14 de novembro no Pazo de Congresos de Santiago. Talentia 2018 foi un espazo aberto polo emprego que tomaba o relevo ás anteriores formas de foros da Axencia Local de Colocación. Talentia tiña un triple obxectivo, que foi, por unha banda, conectar persoas demandantes de emprego con empresas, por outra banda, contribuir ao desenvolvemento de competencias para os homes e mulleres no eido da empregabilidade e, por último, tamén dar a coñecer as iniciativas públicas e privadas implicadas no fomento e na retención do talento como un elemento moi importante para o crecemento da economía local. O balance dese encontro de Talentia foi tan positivo que quixemos compartilo, que quixemos publicar as reflexións, as conferencias e debates que ali se produciron en paralelo con todas as actividades de Talentia. E precisamente por eso, hoxe temos aquí, e vos acompaña no material que se vos deu a entrada, este libro que leva por nome Talento e Emprego nas Economías Locais. Este libro, como vos decía, recolle o conxunto das conferencias e tamén o conxunto do debate das mesas redondas, 12 especialistas que abordaron o panorama actual e a oportunidade do talento e cal vai a ser, digamos, un pouco os desafíos dos futuros dos novos traballos nos vindeiros 10 anos. Este libro está escrito nunha linguaxe moi transparente, moi directa, para aportar fundamentalmente unha visión práctica na exposición dos temas. Por lo tanto, non se buscou
editar un documento de investigación académica, senón facer unha aproximación que quería dibuixar fundamentalmente un estado da cuestión, un horizonte para os vindeiros anos. Neste libro tratouse de combinar, de conxugar rigor con accesibilidade, con un libro con ánimo divulgativo. Por elo, tamén optamos por incluir no mesmo libro unha serie de entrevistas co obxectivo de explorar diferentes puntos de vista ante os retos do emprego e a potenciación do talento na cidade. Antes de entrar nese resumen do contido, sí que quería agradecer a unha serie de persoas que fixeron posible este libro. En primeiro lugar, quería agradecer tanto a Quique Alvarellos como a Gloria Sande por a edición dos contidos e a realización das entrevistas. Tamén quería agradecer o Servicio de Normalización Lingüística do Concello pola revisión do texto para o galego e, por suposto, tamén a equipa técnica do Departamento de Emprego. Ben, este libro quere ser un instrumento para poder alzar a mirada, para adquirir perspectiva e, en definitiva, tamén ter coñecemento para aprender e tomar posición sobre cales deben ser as políticas públicas máis acaídas en materia de emprego para a capital do país. Quenes son as persoas especialistas que participaron e que iluminaron este debate? Foron, como decíamos antes, 12, pero gustaríame presentar brevemente estas ideas que están presentes aquí. No primeiro capítulo hai unha reflexión moi interesante do profesor Lagos sobre o mercado laboral en Galicia, indicando un pouco as luces e sombras do noso mercado laboral, falando fundamentalmente tamén dos problemas da nosa dinámica demográfica, dos problemas do envellecemento da poboación activa, da fenda de xénero, ás veces da rotación laboral forzosa, do exceso, ás veces tamén da terciarización do noso mercado laboral, pero tamén oportunidades para o futuro nese cambio posible de modelo productivo e da aparición de novos empregos. Unha mirada necesaria e interesante para adquirir perspectiva crítica sobre o que hai no presente e o que podemos construir no futuro. Nun segundo capítulo temos unha reflexión tamén, en este caso, do director executivo de Barcelona Activa, Francisco Ramos, que nos fala, en este caso, do futuro, de como será o futuro dos traballos, o horizonte do emprego e cal o papel das administracións locais para impulsar e executar políticas acaídas que permitan garantir a calidade do emprego e reter talento. En terceiro lugar, temos a Yesenia Otamendi. En este caso é un capítulo dedicado fundamentalmente a ese outro pivote deste libro que é o talento. Yesenia é responsable da área internacional e representante do proxecto Donostia App, que é un proxecto moi interesante da captación e retención do talento no ámbito da cidade de Donosti. Seguidamente está a intervención e conferencia de Gemma Guzmán do programa da Fundación Princesa de Girona, que fala dun programa interesante para mozos entre 20 e 30 anos que se chama o programa Rescatadores de Talento. Mozos e mozas altamente cualificados que precisan unha oportunidade de calidade para esa inserción no eido do emprego. Tamén está a conferencia de Enrique Galván, director de Plena Inclusión, e para finalizar o libro tamén hai dúas reflexións de dúas mesas de debate, unha sobre a cultura corporativa e as prácticas innovadoras na xestión das persoas e o talento, e outra mesa, a cultura das oportunidades para o talento nas economías locais. Estas dúas mesas foron moi interesantes porque participaron moitas das empresas que tamén hoxe estades aquí, empresas punteiras en materia de innovación en TICs, como Galquimia, como Imatia, como Tecalis, e tamén responsables da Universidade de Santiago de Compostela, como da Dirección da Área de Valorización de I+D+I e da Xencia Galega de Innovación. En torno a estas mesas, e un pouco para ese peche e abrirvos boca e que teñades interés en ler ou completar a lectura desta obra, falouse moito das condicións favorables ou positivas de Santiago de Compostela e tamén da súa área metropolitana.
En Santiago, de acordo con estas reflexións colectivas, hai empresas punteiras en TICs, hai empresas vinculadas á bioquímica, á madeira, ben, o sabemos, tamén o turismo como un sector estratégico para a cidade, tamén o sector cultural, que ten un gran peso e que supón na nosa cidade o 6% do PIB, moi superior, por exemplo, o 3% de Pontevedra ou 2% do PIB en Coruña, de acordo cos rankings. O mesmo podemos decir tamén do ámbito da saúde, como na nosa universidade moi especializada, como sabedes, nas ciencias da saúde. De acordo con estas reflexións conxuntas e de estímulo, hai unha necesidade de crear un ecosistema que favorezca a innovación como unha condición imprescindible para fixar talento na nosa cidade. En definitiva, e para ir un poquinho pechando, moitas reflexións, como decía, de interés, estimulantes, que nos permiten abrir a perspectiva e que nos invitan a que todos e todas as institucións, as empresas, as entidades sociais, económicas e culturais desta cidade podamos construir un camiño xuntos, podamos definir unha estrategia clara que nos garante a futuro esa tan desexada calidade do emprego e tamén a retención do talento. Moitos parabéns e moitas gracias a todas as persoas especialistas que participaron nesas xornadas e que son protagonistas do libro, e un placer presentalo hoxe aquí con todos vos. Moitas grazas, alcalde. Moitas gracias. Bueno, ahora sería a queda de José Manuel Álvarez, que é responsable de innovación de Televes, así que, José Manuel, cando queiras. Bos días a todos, alcalde, concelleira, Fernando, personalidades que estades aquí, amigos algúns. É un placer para min estar aquí e presentarvos un poquinho por encima o enlace entre a corporación e Televes e o que significa un pouco o talento e a innovación. Nun momentiño para dar soporte. Sí, perfecto, vale, eso chega. Un pouco para dar soporte a estes breves comentarios, vale? Porque en 5 minutos é un poquinho complexo esquematizar e presentar o que é a corporación e o que é para noso talento e o que presentamos, digamos, como unha das puntas dos elementos máis importantes como son as persoas. É dicir, cando falamos de talento temos que pensar que estamos falando de persoas, de que lle interesa as persoas, que é o que lle gusta as persoas, en que queren dedicar unha gran parte do seu tempo, vale? Entón, desde a corporación para nós eso é algo moi relevante. Se podes pasar a seguinte, por favor. Disculpas. Bueno, se non, se preferides ponde o... Se non quita. Non vai. Se non... La anterior, se pode ser. O que vos comentaba, moi rápido. Televes Corporación, que significa isto? Hai un gran número de empresas que están todas aquí en Santiago de Compostela, vale? Aparte de eso, temos unha presencia internacional con filiais. Entonces, que presentamos con isto? Que un perfil tanto técnico como non técnico que este interesado en traballar con nós ten unha gran variedade de opcións en cuanto aos seus gustos e a tecnoloxía que lle interese. Nós somos unha empresa TIC, vale? Pero non só traballamos en TIC. Entón, un pouco, o que vos quería presentar aquí é que temos a amplia variedade de empresas e cada unha é punteira nun dos seus sectores, vale? Non estamos presentes en todos os sectores, pero sí que buscamos complementalos e ter, digamos, produtos e servizos que sean de referencia. A seguinte, se pode ser. A modo de exemplo, vale, non sei se podestes ver que Lucas Vázquez recentemente presentou a nova antena de Televes, vale? Televes é un referente na captación e recepción de señales de televisión, de sinais de televisión. Nese ámbito estamos traballando con novas tecnoloxías como son as tecnoloxías MMIC, na que estamos facendo fortes inversións e que temos proxectos que despois vos enseñarei un dos proxectos de referencia neste sentido. Outras empresas como Tredes, Gesertel e Arantia tamén son líderes no seu sector, estando na paradoxa de que empresas, digamos, alemanas somos referentes para elas
pasamos a competir de tú a tú con produtos que facemos para eles, en algún caso. Se podes pasar a seguinte. Pouco a pouco que vamos vendo que nós temos unha percepción do que é o talento e do que son as persoas e de que ofrecerlle a estas persoas, e para iso unha das cuestións que nos plantexamos é: estámoslo facendo ben? Estamos chegando, digamos, a tecnoloxías ou a solucións que fan que seamos unha empresa atractiva para as persoas? Aquí tedes 3 exemplos, digamos, que un pouco o que fan é avalar que o noso desarrollo, o noso potencial tecnolóxico é unha referencia. Temos o proxecto Activate para o envellecemento activo, algo que nos preocupa moito sobre o que estamos traballando, o proxecto Core for Future, que a Axencia Galega de Innovación e que a Xunta de Galicia, que recentemente veu o presidente da Xunta a facernos unha visita no que presentamos todo isto, e o proxecto Ghost, falando de blockchain e cunha colaboración cas empresas máis punteiras de toda Europa. Se podemos pasar a seguinte. A modo de exemplo, simplemente, o proxecto Core for Future, que me atinxe directamente a min tamén, porque levo ao Project Management deste proxecto. Na seguinte transparencia podemos ver un pouco que é o escenario de empresas da corporación con outras colaboracións que temos, e, sobre todo, tamén por de relevancia ao financiamento do GAIN e a axuda que nos propón o GAIN. Para non estenderme moito e plantexando un exemplo, na seguinte presentación podemos ver que, a parte do talento, unha das cuestións que tamén pomos en valor, dado que nós temos moito personal que está nesta zona, digamos, do entorno de Santiago de Compostela, se alguén chega á época de xubilación e entón temos que contratar novo personal, xa é novo personal con talento ou o millor non, e que se pode fomentar dentro da empresa, pero tamén temos unha tasa de reconversión de personal propio que estamos buscando que dedique a novas tarefas, digamos, que están máis enlazadas co que é un proxecto de futuro para eles. Hai certas tarefas que están abocadas en unha realidade a cambiar, hai tarefas que non son rentables e que se poden automatizar. Non é algo co que vexamos nos un problema, e nos, a forma que temos de loitar contra isto é con formación, con novos perfiles profesionais, e axudando moito as persoas que temos dentro da empresa e as persoas que se incorporan na empresa a que podan avanzar e continuar no seu posto ou nun novo no que nos axudamos. Sin máis, máis de 120 persoas involucradas neste proxecto, máis de 25 contratacións directas para este proxecto, moitas delas ou residen en Santiago ou no entorno, e é unha aposta forte que, a modo de exemplo, estamos presentando. E nelas hai moito talento novo que entra e moito talento que xa temos e que estamos descubrindo. Por último, na última transparencia, quedo a vosa disposición para calquera dúda ou aclaración que teñades neste senso, e tamén a disposición do Concello, agradecendo a súa invitación. Moitas gracias. E a quenda hora de Fernando Segade, do Comité Executivo da FINSA. Fernando. Bos días a todos. En primer lugar, moitas gracias ao Concello de Santiago por a invitación que nos trasladou para participar neste evento, que a min gustaríame comenzar resaltando a grande participación. Por lo menos creo que falar de innovación e ver unha sala como esta chea realmente é moi gratificante, e ademais de esperanzador. Por lo tanto, xa parabéns por eso ao Concello por conseguir este nivel de participación baixo esta temática. Cando nos chamaba a semana pasada Marta para plantexarnos participar nesta mesa, viñanos un pouco a reflexión interna nos de que ideas poderíamos compartir con todos vos, que son ideas nas que nós estamos traballando ou intentando reflexionar internamente. A min gustaríame destacar que non hai moito tempo na nosa empresa, unhas semanas, fixemos un exercicio grupal intentando que fose o máis participativo posible, representativo das diferentes idades dos que compoñemos FINSA, idades, xénero, procedencia, localización en cuanto a onde faz o teu traballo, onde adicas o teu tempo á empresa. O propósito dese encontro era intentar compartir unha
valga a redundancia, unha visión compartida do que sería a Finsa dos próximos 5 anos. Se nos marcháramos todos de excedencia, o exercicio era así, se nos marcháramos todos de excedencia durante 5 anos e voltáramos, que nos gustaría encontrarnos como empresa. A verdad que foi un exercicio moi interesante, porque realmente axudounos a entender, dentro da diversidade que unha empresa do noso tamaño ten, que realmente existe moita conexión en términos de ideas proxectadas nunha visión futura. Isto tamén é moi gratificante vivilo e experimentalo. E o que eu quería destacar dese exercicio que a nós o que nos salía como unha das líneas básicas desa visión era a parte da innovación asociada ás persoas. Persoas no centro e con unha vocación de xenerar unha innovación capaz de estar á altura do entorno tan cambiante, acelerado, chamémoslle así, se podemos utilizar unha terminoloxía máis TIC, que nos rodea. Por lo tanto, veíamos como reto utilizar o talento da nosa xente para poder estar á altura desta situación tan cambiante e tan retadora nese sentido. O propósito está aí, no que estamos a traballar agora é como desarrollar esta reflexión, como facemos, nos legitimamos os que temos un pouco a responsabilidade de estar ao frente, tratando de ser capaces de facer que eso sexa real, que as persoas no centro favorecendo que expresen o seu talento en términos de innovación. E as líneas nas que estamos a traballar nese sentido son 3 eixos que serían cultura, tempo e transversalidade. Cultura no sentido de que non é un asunto que só con estrategia se poda resolver. Entendemos que temos que ser capaces de xenerar unha cultura real na nosa organización que nos leve a efectivamente enfocar as nosas tarefas con ese sesgo de innovación. O segundo punto, o tempo, somos conscientes que non lle podemos poñer indicadores industriais, estritamente industriais e de resultado a isto de innovación, e, por tanto, seguramente as KPIs ou os indicadores que asociamos a ela teñen que ser diferentes, teñen que ter un enfoque moito máis ou menos cortoplacista, chamemos en términos de resultado. E o terceiro eixe, que eu doulle moita importancia, ten que ver con algo que comentaban tanto José Manuel como Marta, dous conceptos que xa eles apuntaron, que é o da conexión e o do ecosistema. Para nós o enfoque, sendo unha empresa familiar do sector industrial, industria primaria, e, por tanto, con un sesgo moi tradicional, entendemos, ou creo que xa temos claro que non poderemos ser capaces de sobrevivir pensando que todas as solucións están dentro das nosas fronteiras como empresa, chamémosle así. Que de alguna forma necesitamos ser capaces de convivir co talento que nos rodea e aí incorporar seguramente conceptos máis de innovación aberta, colaborativa, que do que estábamos realmente acostumbrados. Nos vimos dunha cultura moi de traballo en silos, seguramente, moi departamental, moi de todo se arregla ou todo se soluciona dentro da casa, e creo que este salto cualitativo é algo que temos que facer. E nese sentido, creo que as empresas, a nosa en concreto, necesitan dese ecosistema que se está a apuntar aquí nesa mesa. Ecosistema no sentido de rede, pois eso, de diferentes institucións, como poden ser as administracións públicas, por suposto, o coñecemento en términos de universidade ou centros de investigación, e o propio talento dos moitos iniciativas en términos de empresas emerxentes que están intentando de facerse un oco, sendo capaces de resolver problemas reais e de dar solucións moi imaginativas en modo co-crear, en modo colaborar. Aí tamén nós estamos intentando aprender como se fai isto e facer exercicios de integrar ese concepto de innovación aberta na nosa propia cultura. Aí creo que atrevo-me a lanzar un pouco a proposta de que non só este foro, que é moi gratificante ver a participación, creo que sexa suficiente no futuro. Creo que isto debemos de ser capaces todos de leválo a un modo máis continuo, encontrar eses espacios tanto físicos como virtuais onde podamos compartir en modo, non diría permanente, pero sí de forma continuada, estas inquietudes en torno ao talento e a innovación.
Simplemente, pola nosa parte, mostrar aquí expresamente a nosa disposición aberta e decidida a colaborar en todos aqueles entornos locais, por suposto, e globais, cando toque, sempre buscando, efectivamente, que estes conceptos de innovación aberta, de colaboración, de ecosistema, non sexan só palabras, sino que sexan máis accións reais que falan por si mesmas. Remato xa simplemente compartindo con todos vos tamén unha inquietude que a min hai un tempo que me preocupa. Eu estou un pouco cansado de coñecer composteláns con moitísimo talento e sentarme a falar con eles no campus de Madrid. Isto é real, a min pasoume non só de forma puntual. Xa tuve en varias reuniones con xente que ten moitísimo talento, que está emprendendo, intentando sacar adiante proxectos, pois nun espacio que no seu momento Google decidiu abrir en Madrid, que se chama Campus Madrid. Creo que aquí temos capacidade, talento, valga a redundancia tamén, medios e iniciativa como para poder conseguir que toda esa xente poida ter esas espacios colaborativos aquí mesmo, en Santiago de Compostela, por que non? E ser ese un bon medio para trasladar o que hoxe un foro puntual para falar de talento durante unha hora a foros máis permanentes, máis colaborativos, donde ese roce, esa conexión que falaba antes Marta, nos faga efectivamente poder afrontar retos con solucións reais, específicas e adaptadas ás necesidades que en cada momento teñamos todos. Por lo tanto, quería aproveitar ese espacio para mostrar a nosa disposición decidida e facer incluso a invitación a ver onde temos a próxima reunión para falar de talento e de innovación. Nada máis, moitísimas gracias a todos. Plan Estratéxico Talentia 2019-2021. Talentia é un evento que pretende a inserción do talento e a dinamización do emprego, promovido polo Concello de Santiago, que celebrou o pasado ano 2018 a súa primeira edición, baixo a premisa de converterse no maior encontro do talento e do emprego, congregando a máis de 3.500 persoas. Santiago de Compostela é unha cidade cun tecido productivo equilibrado e cun gran potencial. Goza dunha situación xeográfica privilexiada, dun sector cultural e patrimonial sólido e dun turismo crecente. Talentia ten como obxectivo último optimizar a empregabilidade, a mellora das ofertas laborais e a produtividade do sector público e privado. Por motivos como este, espazos dedicados á dinamización do talento son cada vez máis valiosos, estimulando así o tecido productivo que precisa do talento para medrar e, a súa vez, impulsando a poboación activa, dotando-a de máis ferramentas e oportunidades. Que é o talento? Como se promove? Para que serve? Quen o forma? Como pode impactar na economía e nas persoas? Talentia dará resposta a estas e outras cuestións. Converterase nun evento de envergadura cun grande alcance na contorna do talento e do emprego. Para iso establécese un plan estratéxico obxectivo no que se diferencian 3 etapas. Na primeira fase, Talentia sentarase como a referencia en Galicia neste 2019 no que respecta á xestión e o desenvolvemento do talento. Despois, no vindeiro 2020, contar coa solidez suficiente para expandir a súa pegada a un ámbito máis estatal sen perder o seu arraigo en Compostela. De aí en diante, ademais de asentar o xa conseguido, poñeránse as miras en que o interese polo foro traspase as nosas fronteiras, xerando un impacto económico sobre a cidade, con datas xa relevantes para Santiago no panorama internacional, como é a celebración do ano Xacobeo en 2021. Talentia é un concepto pioneiro e ambicioso, e a cadalo depende de facer partícipe e sensibilizar ao conxunto das organizacións e da cidadanía. Para logralo,
involucraremos por unha parte as organizacións e pola outra as persoas que as forman. Talentia 2019 terá como novidade a diferenciación de dous públicos obxectivo, coa intención de acadar un maior impacto das empresas sobre a xestión do talento. Será necesario vinculala aos seus obxectivos de negocio. Para isto, dedicaránse xornadas específicas dirixidas a esta orientación e concienciación, que servirán para sensibilizar sobre a importancia de implementar unha boa estrategia de talento. Talentia 2019, dous públicos, unha única intención. Talentia 2019 celebrarase a finais deste outubro, tendo lugar desde o luns 21 unha feira para público experto, organizacións e empresas. E os vindeiros 2 días, martes 22 e mércores 23, o foro estará aberto ao público xeral, dirixido ás persoas que están á busca de emprego, cunha ampla oferta de actividades dispoñibles para certificar, formar, proxectar e conectar o talento. Talentia, o maior encontro do talento e do emprego. Bueno, bo día de novo e vou a pechar este encontro coa miña intervención, ainda que pensaba que a maior parte que vou dicir xa está sintetizado no audiovisual, que moitas veces é máis directo e efectivo, non? Como todos e todas sabedes, o Concello leva xa moitos anos traballando na aposta pola creación de emprego e o desenvolvemento económico e empresarial dende o eido local. Somos conscientes das limitacións competenciais nesa labor que institucionalmente toca impulsar e tamén a maiores das limitacións competenciais somos conscientes de que un plan ambicioso asentado no desenvolvemento económico empresarial e tamén dentro do eido local na creación de emprego non comeza nin remata na institución, non? É por iso que hoxe quero de alguma maneira agradecer a presenza de todas e de todos aquí neste foro e tamén collerlle as palabras a Fernando de que este sexa un lugar de encontro con vontade de permanencia e con vontade de interacción dende a convicción persoal miña de que a labor institucional non pode ser únicamente motor principal, ten que ser facilitadora e que evidentemente esta é garantía de éxito se pode contar con todos os axentes vencellados á promoción económica e tamén á xeración de emprego da cidade. Que levamos facendo ao longo destes anos e que queremos facer a través dese plan estratégico de Talentia 2019-2021? Fundamentalmente focalizamos as enerxías en dúas cuestións. Unha é a captación de recursos que resultan fundamentais e outra é a xeración de sinerxias. A captación de recursos a través dos fondos fundamentalmente europeos. Fíxose un gran esforzo e achegamos importantes recursos e captamos no ámbito do emprego. Estamos a falar de 6,5 millóns de euros obtidos en diversas convocatorias estatais e galegas coa finalidade de alguna maneira de mellorar e ampliar as políticas activas de emprego na cidade e tamén de intentar dar un paso adiante apostando pola atracción do talento e para facer da capital do noso país un referente en políticas para o conxunto do territorio. Neste contexto hai que recoñecer que foi esencial contar co compromiso e o impulso de axentes estratégicos da cidade que dende 2015 están adheridos ao Pacto polo Emprego e que hoxe nos acompañan aquí. E tamén na captación de recursos non sempre directos, pero que indirectamente axudan a labor e a encomenda que todas e todos podemos de alguma maneira enmarcar os diferentes proxectos que ao longo destes últimos anos fomos quen de traccionar. Están os fondos da EDUSI con máis de 12 millóns de euros que xa están en execución
despois dunha lenta tramitación dende o ano pasado, dende 2018, e que recollen dende proxectos TIC ata outros medioambientais, patrimoniais e sociais con oportunidades absolutamente relevantes no noso sector empresarial de obras e de servizos. Fixemos tamén unha aposta por captación a través dun programa como é o Smartiago, que é un proxecto que redefinimos e reorientamos estratégicamente cunha finalidade que é a de atopar resolucións e produtos innovadores que de alguma maneira sexan capaces de resolver retos de sustentabilidade na cidade e que logo podan ser exportados. Trátase de consultas ao mercado de licitacións de compra pública de innovación durante este ano que acaba de comenzar, 2019-2020, onde tanto o tecido empresarial Compostela poderá colaborar con centros tecnolóxicos como tamén a propia universidade no desenvolvemento dos mesmos e das ideas que emanen deste Smartiago. Hai tamén outros proxectos máis modestos, pero que de alguma maneira permiten ubicarnos nunha boa posición na captación de recursos, tanto no máis de 1 millón de euros captados no IDAE para sustituir preto de 2.600 luminarias de viarios na cidade a través de tecnoloxía innovadora. É un proxecto onde concorreron fabricantes galegos, instaladores locais, co resultado dun gran aforro de consumo eléctrico na cidade, de máis de 250.000 euros anuais e tamén de dinamización dun sector importante para a cidade. Outros proxectos tamén modestos como Tropa Verde, que foi unha iniciativa tecnolóxica e ambiental multipremiada a nivel estatal e que nestes momentos foi escollida como boa práctica na Unión Europea e transferida a outros 5 territorios en Europa grazas a un proxecto europeo de máis de 800.000 euros. Esos recursos son importantes, pero máis importante é a xeración de sinerxias. E eu sempre poño en valor unha iniciativa que neste mandato xerou esas sinerxias, sin sectarismos, con ánimo cooperativo na cidade e que ainda ten a asignatura pendente da súa visibilización en feitos concretos para a cidade, como é a Mesa pola Reindustrialización. A Mesa pola Reindustrialización de Compostela foi unha iniciativa impulsada pola Asociación de Empresarios do Polígono de Tambre, pero que conseguiu de alguna maneira ubicar no esforzo colectivo na mesma mesa a institucións como pode ser o Concello de Santiago, o seu conxunto da corporación, independentemente das cores políticas, tamén o Goberno galego, tamén a Cámara de Comercio e fundamentalmente a nosa universidade cun obxectivo importante como era de fixar ese talento, ese coñecemento do que pode ser a nosa Citroën de coñecemento na cidade nun reto como é o reto da reindustrialización de Compostela. Había un reto no horizonte, sigue habendo ese reto no horizonte. Eu creo que hai que pôr en valor o feito de que colectivamente fóramos capaces de pornos de acordo. Creo que esa dinámica e esa sinerxia tan só se deu en Santiago, no conxunto do país, e que de alguma maneira debería ser primada para conseguir un obxectivo que era modesto pero realista para unha cidade dependente fundamentalmente do sector servicios, que era pasar dese 5,85% no PIB na industria e conseguir un obxectivo do 9%, que foi o que nos marcamos para o ano 2020. Por que o fixemos? Bueno, porque entendíamos que Santiago goza dunha situación xeográfica privilexiada, dun sector cultural e patrimonial sólido e dinámico e dun turismo crecente que, sen dúbida, debe ser estratégico e sustentable, e porque, de alguma maneira, en torno ao sector da propia madeira e da biotecnoloxía, había ese reto de fixar ese coñecemento nese desenvolvemento industrial de alguma maneira que diversificara potencialidades da cidade que nos fixera tan dependentes de determinados sectores que, si ben son unha fonte de beneficio indirecto permanente, non está de máis que de alguma maneira poidamos abrir o abano dentro do dinamismo económico da propia Compostela. Decía ao principio, somos conscientes de que non temos competencias directas en materia económica e de emprego, pero estamos de alguma maneira convencidos de que é importante superar o dilema das competencias e ser proactivo na xeración de emprego, na fixación dese coñecemento, na retención dese talento.
Na escala local, por unha cuestión obvia, porque a cuestión competencial no debate é secundaria, dende a medida en que, como primeira liña institucional, de alguma maneira, somos conscientes das potencialidades do territorio e tamén das características das persoas, dos homes e das mulleres, das apostas colectivas e incluso dos centros que poden estar interesados nesa dinámica de creación de emprego. E, polo tanto, polo que hoxe lanzamos esta estrategia, que é o Talentia 2019-2021, para compartirla e involucrar o tecido empresarial, as institucións formativas, que hoxe tamén estáis aquí, as entidades sociais e económicas de Compostela, para, de alguma maneira, dende a diversidade de opinións, de experiencias, de potencialidades, poder remar na mesma dirección. Esta iniciativa busca, de alguna maneira, estimular tanto a ese tecido empresarial que precisa de talento para medrar, como a súa vez impulsar a poboación activa de Santiago, dotándoa de máis ferramentas, competencias e oportunidades de inserción no espazo laboral. Hubo unha edición que nos testamos como moi positiva, do 2018, queremos asentar esa actuación a medio e a longo prazo, facelo en varias etapas que vayan, como se decía, no audiovisual, dentro local ao país, buscando a internalización deste lugar de encontro co horizonte do Xacobeo 2021. No fondo, queremos ser miméticos cas propias dinámicas de construción da cidade ao longo da súa historia, lugar de encontro da diversidade cultural, da diversidade de iniciativas e proxectalo a través deste Talentia como unha especie de resposta aos diferentes ámbitos. Con este plan estratégico queremos avanzar nun proxecto que identifique unha estrategia clara, que ten que ser consensuada e compartida, porque senón de nada vale cos agentes implicados, e que garanta o fomento da empregabilidade de calidade. Podemos falar que é imprescindible asumir determinados obxectivos, como unha diagnose detallada de que lugar estamos a partir, que é necesario un espazo de consenso, un acordo político que vaya máis alá das dinámicas curtopracistas institucionais que incluso veñen marcadas polos mandatos, que é fundamental incorporar unha perspectiva de xénero e un principio de igualdade de oportunidades para ser capaces de corrixir fenda de xénero salarial e laboral, que hai que incorporar tamén a perspectiva da diversidade, a elaboración dun mapa de todos os recursos e dispositivos que temos no territorio, a xeración dun espazo colaborativo, a mellora dos servicios locais de intermediación laboral, incluso o reforzo dos servicios de prospección de empresas para poder ter un coñecemento mutuo que nos permita efectivizar e pôr en valor o coñecemento e recursos de cada quen, a aplicación de criterios de calidade do emprego, a promoción de pools de talento de empresas dun mesmo sector que poidan ofertar postos cunha cualificación específica e, por que non, postos a entender que as dinámicas van máis alá das lindes administrativas marcadas polos municipios, pois a valoración dunha futura Axencia de Desenvolvemento Local Metropolitana, que debería ser un obxectivo no horizonte. En definitiva, e vou rematando con estes compromisos e iniciativas, queremos que o emprego e o talento de persoas en Santiago poidan situarse no corazón da axenda política, e para iso volvo a reiterar o chamado a contar con todos vós nesa cidade orgullosa das persoas e dos vectores do talento e da innovación. Moitos dos que aquí estamos podemos ter unha idea clara sobre o tipo de cidade que queremos en nos vindeiros anos, unha aposta de futuro entre todos e todas que permita fixar ese talento, esa ilusión, ese coñecemento e transformalos en unha dinámica socioeconómica positiva, pero máis alá desas ideas, se non traballamos de maneira cooperativa, de nada vale nin este tipo de termos, nin este tipo de dinámicas. E, polo tanto, eu quería volver a reiterar as grazas a todos e a todas por asistir, facer este convite, que isto sexa unha dinámica que se poida manter no tempo a partir de agora, e socializar todo isto como o mellor o sabemos facer, que a carón dun viño, dun petisco e un pouco sin esta formalidade deste tipo de actos, que eu creo que tamén son espazos a veces de socialización que nos permiten a todos e a todas intercambiar conversa e intercambiar tamén estrategias de futuro. Así que grazas a todos e a todas por vir, a xente que colaborou, e estades todos e todas convidadas agora a
a compartir un viño e a poder compartir espazo-tempo entre todos e todas. Moitas gracias.